Unha das preguntas que me fago a cotío desde o propio momento en que me propuxen o desafío de escribir esta historia é que sucedería de producirse na actualidade en vez de ocorrer en 1983. Que ecotería? Como sería tratado polos medios nun momento en que a mentira está prácticamente oficializada? Nun momento en que a extrema dereita, falseando a realidade e apoiada por grandes poderes económicos, é capaz de mover o foco informativo en función dos seus propios e perversos intereses. Son preguntas que se fai o personaxe do escritor na novela Cáncara, de Fran Alonso, unha obra sobre o poder, ateigada de humor e surrealismo. A novela parte da detención dunha vaca por parte da Policía Municipal, pero por orde dun alcalde, que é un feito insólito acontecido en Galicia en 1983, pero real, non? E un feito moi esperpéntico, e un feito que deu a volta ao mundo. E sempre me quedei aí coa idea de que eso sería unha novela fantástica, non tiña moi claro como, pero estaba aí no fondo, nunca me plantexara escribila, ata que hai, pois igual hai 5 ou 6 anos, dixen, bueno, teño que tomarme isto en serio. Realmente a novela escribina con certa rapidez, despois de ter a novela moi pensada, moi matizada, moi planificada, hai 2 anos. Os meus avós eran de Baiona e a miña infancia e adolescencia transcorreu en Baiona. Cando sucedeu a detención eu tiña 20 anos, polo tanto xa era unha persoa consciente, non? Entón, bueno, realmente está ligada ao espazo, non? Está ligada a un espazo, a transformación dese espazo tamén, que se fala na propia novela, a transformación de espazo, e de como non só a detención dunha vaca era un feito esperpéntico, sino que a presenza dunha vaca nunha vila daquela mariñeira, hoxe turística, pero daquela mariñeira, pois tampouco era algo moi habitual. Eu tiña moi claro que a vaca tiña que ser unha das voces. É certo que é raro ver unha vaca falar, pero tamén é certo que volver a darlle voz a un animal que está desposuído de voz e que, sin embargo, foi obxecto, digamos, de todo o que aconteceu, non? É dicir, todo se centrou na vaca, non? Por lo tanto, eu quería darlle voz, evidentemente unha voz con humor. Hai outros personaxes, como Espírito Errante, non? Que é un personaxe fantástico, pero que está moi ligada á memoria histórica, non? Que é un personaxe que ten, digamos, unha percepción bastante tráxica. E logo hai outros personaxes como o Cabeco, que é o personaxe propietario da vaca, o que lle detiveron a vaca e quedou sin vaca, que é outra das voces relevantes. Hai unha xornalista, que creo que tamén é bastante relevante, porque esa xornalista, digamos, é a que nos sitúa no plano da actualidade, lanza unha mirada sociopolítica, non? Sobre a situación actual, e logo hai outros personaxes como a Voz do Pobo, que tamén é moi importante, porque aí vemos como de relevante a manipulación do discurso, non? E como actúa a manipulación do discurso sobre o pobo, non? O poder está representado polo alcalde, esencialmente, non? Pero, digamos que ese é o poder máis primitivo, non? O poder que responde a unhas dinámicas que teñen máis que ver co pasado que co presente, non? Hoxe o poder, é dicir, o abuso do poder ven moito máis alá. Está no poder xudicial, está na non separación do poder xudicial do Estado, está na manipulación informativa, está na calidade democrática, é dicir, porque isto é algo do que tamén se fala, non? É dicir, que é a democracia? A democracia consiste únicamente en votar ou se mide por outras moitas dinámicas? Creo que a novela é moi contemporánea no sentido de que é moi híbrida, non? É unha mestura de humor, pero unha mestura de diversos xéneros, é dicir, dunha narrativa bastante contemporánea, pero tamén da lenda, da parábola,
hai moito de sátira, evidentemente aí tamén está o humor na sátira, a sátira é fundamental, non? O feito de que o propio alcalde se chame Don Poder é moi satírico, non? E ao mesmo tempo, pois, a novela funde a lenda, pero tamén funde a fantasía, non? É unha novela na que a non ficción colle un protagonismo moi grande, non? É dicir, tamén un pouco para facer posible que a historia sexa crible, non? Porque o feito de que se deteña unha vaca realmente é moi incrible.